Saúdos, benvidos. 2025 foi o ano no que rendimos homenaxe á figura e obra de Castelao. 2026 é o ano oteriano, o ano do patriarca das letras galegas. Con nos hoxe temos o presidente da Fundación Otero Pedrallo, a don Eduardo López Pereira, benvido. Ben encontrados, ben hallados todos aquí. Que acaba de renovar nese cargo, como presidente da Fundación, non? Pois sí, despois do meu primeiro período, de procurar vixiar, cuidar, aumentar, incrementar a memoria de don Ramón Otero Pedrallo, pois agora tocaba renovar a min ou a outro, pero preferiron que eu continuase ou facer todo o que poda por conseguir incrementando, ampliando todo o que é a memoria de don Ramón Otero Pedrallo en todos os ámbitos. Cando chegou á Fundación, lembro que fixemos esta mesma entrevista e falábamos entón dunha folla de ruta. Foronse cumplindo os obxectivos marcados entón? Pois sí, foronse incrementando incluso. Eu pensaba que non íbamos a conseguir incrementar o que se viña facendo xa de moitos anos que ten a Fundación, desde 1997, 79, perdón, pero sí, porque conseguimos contactar moitísimo máis que a sociedade, que é unha das ambicións que tiven e que sigo a ter, e sobre todo ampliar isto a novas xeracións, porque a xeración Otero Pedrallo vaise indo, pero se isto non o transmitimos a novas xeracións, pois terminaremos olvidando o que significou Otero Pedrallo. De aí que creara un premio para estudantes de bacharelato, que xa vamos agora na quinta edición, e tamén coordinado ca Asociación de Amigos de Otero Pedrallo, un premio de podcast de retórica, que é un dos grandes méritos de don Ramón Otero Pedrallo, ese Ramón Otero Pedrallo orador. Iso para facelo chegar a todos os colexios, facelo chegar á universidade, con esa idea de prolongar máis alá de nos a memoria de don Ramón Otero Pedrallo. Nesta mesma mesa tuvemos a María José Bravo Bosch, que nos falou de como está funcionando ese achegamento da figura de Otero Pedrallo a rapaces e rapazas, e está funcionando moi ben, porque cada vez son máis os que se suman aos concursos. Efectivamente, cada vez as cousas cando nacen, logo, se van avanzando e van medrando, é positivo. E isto está ocurrindo co premio que fallaremos agora, o día 10 de abril, o premio para estudantes de bacharelato, e logo fallarase tamén o outro, que é o podcast de retórica que leva a Asociación de Amigos de Otero Pedrallo, a que pertence María José Bravo. Agora toca abrir unha nova xenda cunha multitude de actos, especialmente neste ano, pero que non se limitan a 2026, porque o obxectivo sigue sendo o mesmo, visibilizar e acercar a cidadanía á figura de don Ramón. Evidentemente, este ano é un ano moi singular, que nos abre un campo enorme. O feito de que o Parlamento de Galicia, por unanimidade, considerara o ano 2026 como ano do Otero Pedrallo, ano oteriano, multiplica por 1000 as actividades que temos que imos desenvolver. E a min, sobre todo, me importan esas actividades que van a permanecer. Por exemplo, neste caso, estes 3 volumes que vai publicar la región, recollendo... O primeiro témolo aquí, enriba da mesa, xa. Exactamente, que presentamos xa en Ourense. Antes xa, a primeira actividade que desenvolvemos foi a proxección de un documental que Otero Pedrallo, Dereito á Paisaxe, porque é casi inconcebible que fai 100 anos, cando se publicou, cando don Ramón Otero Pedrallo publicou a Guía de Galicia, que sigue sendo insuperable, se fixese tanto fincapé na paisaxe, que cousa que hoxe está de tan actualidade, pero a relación de Otero Pedrallo á paisaxe é natural, con natural o propio don Ramón Otero Pedrallo. Nese documental, en que, por certo, xa que acaba de producirse o pasamento de Xesús Alonso Montero, pois van a quedar aí unha das últimas imaxes del, porque ele é un dos protagonistas neste documental. Pero logo tamén hai outra serie de traballos que van a ser traballos editoriais, como vai ser a publicación das cartas de Piñeiro e Otero Pedrallo, que vamos a facer coordinada ca Real Academia Galega. Vamos a publicar tamén uns artigos, digamos, relatos
proxectos persoais de don Ramón Otero Pedraio de Santiago de Compostela, que se titula ocupa o espacio que vai entre o comezo do curso e o final de curso, que vamos a aplicar, coordinado tamén co Consorcio de Santiago. É unha coroa poética que para min ten un valor singular, sobre todo tras o pasamento de don Xesús Alonso Montero, que é unha coroa poética que Otero Pedraio lle pedira a Filgueira Valverde, que son unha serie de poemas, máis de 40 poemas, escritos por poetas xa da época de Filgueira Valverde e outros da actualidade, con un prólogo que Xesús Alonso Montero escribiu, que estaba sin rematar, sin pulir definitivamente, que quedara en que moi iba a pasar pronto para a súa impresión, que ahora teremos que nos pulilo nos, non? Fundamentalmente eu penso que Patricia Arias Chachero, que é a que máis traballaba en relación directa con Xesús Alonso Montero, pois poderá facelo. É dicir, estas cousas que permanecen para min son as máis importantes, pero hai moitas outras actividades que vamos a desenvolver ao largo deste ano singular, e logo me quedarán outros 3 anos máis de actividade para seguir aí ao fronte da Fundación Otero Pedraio. No caso deste primeiro tomo, que xa podemos botarlle un vistazo, que nos atopamos dentro? Pois atopámonos aquilo que Otero Pedraio manifestaba daquel momento en que el vivía. El sempre, ademais, se consideraba ese fantasma do século XIX e teñen tanta delicadeza na súa forma de relatar as cousas, tantos datos tan significativos, tan importantes, que non quedaron no olvido gracias a él e gracias a la región onde él foi publicando todos esos artigos, non? Coordinado agora por Martín Outeiriño, xa había, digamos, unha edición previa, non completa como esta de Maribel Outeiriño, que, por certo, foi premio Trasalba de Otero Pedraio, pero isto completa, non, todos os artigos que nesa época foron escritos, e iso é memoria de Ourense, memoria singular, memoria de lugares, memoria de autores, memoria de persoaxes da época, algo que un lé con moita fruición, non? Despois deste virán outros 2 tomos máis. Sí, isto, como digo, é unha coordinación que se fai desde la región, non? Que é moi de agradecer, non? Que lle devolva un pouco, non? A Otero Pedraio, que Otero Pedraio tamén lle deu naquel momento a la región, porque era un asiduo permanente, teño escoitado, non? Con Maribel Outeiriño, pois como mandaba, non? Normalmente os seus escritos xa feitos, mentras que Antón Risco solíos escribir ali no propio despacho de la región. Entonces, a región con isto, a región o que fai é devolver, non, a sociedade o que Otero Pedraio nun primeiro momento, que xa sería agora imposible de recuperar, deixou escrito tamén para a sociedade daquel momento. Eu agradezco moi sinceramente desde a Fundación este proxecto de la región, que cando mo anunciaron, pois evidentemente me apuntei inmediatamente a que fosen adiante con él. Hai un proxecto no que eu sei, porque falamos desto xa hai tempo, no que vostede tiña especial interese, que ten moito que ver con esa relación de Otero Pedraio e a paisaxe, e é ese mirador. Sí, ese mirador que está no lugar que Otero Pedraio conta que cando con 12 anos baixaba con seu pai andando desde Trasalba a Santa Cruz, lle dicía, mira rapaz, alá está o pico de Novelle, ves? El lle chama o Monte Novelle, dice, Otero Pedraio describe como pico de moucho que tes aos teus pés, o Miño e o Avia e ao fondo a capital do Ribeiro, Ribadavia, non? Pois desde ali hai unha paisaxe extraordinaria. Non é só a paisaxe física, tamén é a paisaxe cultural, porque está o castro de San Ciprián de Las, o que significa o castro máis grande que houve en Galicia nese momento, o castro de San Trocato, e logo toda esa vertente do río Miño que vai aí ondulado camiñando cara a Ribadavia, non? E a idea é que cando Ricardo Carballo Calero lle pide en 1934 nunha carta a Otero Pedraio que lle diga que é eso que el di Boca Ribeira, Otero Pedraio non lle contestou dicindo que é Boca Ribeira, eu digo que ven aquí, miro e xa sabes o que é Bica Ribeira. Entonces aí teño a intención
levo traballando moito nisto, coordinado ca Diputación, co Concello de Ourense, porque curiosamente a carretera aí divide o Concello de Ourense do Concello de Amoeiro, e como está na parte de abaixo da carretera, pois eso pertence ao Concello de Ourense, está prácticamente concedido, hai que facer agora algún arreglo, onte precisamente me chamaban do Concello para hacer algún arreglo no convenio para poderlo levar adiante. Eu espero que este ano podamos estrenalo. Que sexa unha realidade. Falaba desa relación de Otero coa paisaxe e como el foi un adiantado ao tempo, pero que nacendo onde naceu e paseando por onde paseaba cada día e onde vivía, era imposible que non fose así, non? Evidentemente, como digo, día 4, cando presentemos ese documental, vaise ver a paisaxe desde Trasalba que vi Otero Pedraio, como ele describe moitas veces mirando a Serra de Mantiñá, mirando o Pico de Novelle, mirando o Castro, como digo, de San Cipriano, porque é unha paisaxe extraordinaria, non? E el describe nese momento, inventa a palabra, dicir, cando un baixa desde aí, baixa a Ribeira de Santa Cruz. Entón, para mí, ese Boca Ribeira sería, digamos, como unha herencia do que poderíamos decir en castelán, algo así como en Boca la Ribera, non? Ese é a Boca Ribeira, sin dúbida, e é o mellor sitio para verlo. A sociedade ourensá e a galega tamén ten certa asignatura pendiente con Otero Pedraio, que é ese humanizar o personaxe que é certo que físicamente impuña moito, non era como Risco, que parece que dan como máis ganas de abrazalo, así, de xeito coloquial falando, pero Otero impuña, entón sí que temos esa necesidade de achegarnos un pouco máis a él. Este ano pode servirnos de excusa, non? Sin dúbida, e para Ourense máis, porque non hai actividade en Ourense cultural daquela época na que non estuvera Otero Pedraio, non? E casi sempre presidindo, non sei como se arreglaba, pero sempre poñían para presidir, porque créase o Ateneo Ourensán, poñeno de presidente. Un partido político, poñeno de presidente. Sempre está aí Otero Pedraio. Iso indica moito, non? Da relación persoal, social que tiña Otero Pedraio en calquer ámbito cultural, político, en todo, estaba sempre aí, e sempre aportando, sempre se prestaba a todo. É dicir, isto lévanos moito máis alá do que cabe, porque un pode pensar que a persoa de Otero Pedraio era un personaxe, digamos, económicamente poderoso, todo o contrario. Otero Pedraio é un rapaz que ten moitos problemas, incluso en algún artículo deste libro se ve agora, cando ten que ir ao balneario a Vigo, porque é enfermizo, non? Otero Pedraio ten a desgracia de que lle morre seu pai con 16 anos e quedase cunha nai que non sabe nada do que é a vida do campo, non? E non ten outra formación e ten que sobrevivir con eso. Con todo isto, con todos estes atrancos, xa non nos metemos despois, e cando el parece que xa pode ser algo, porque xa é un catedrático de instituto con 29 anos e tal, chegou a 37, destituyeno de todo, en aquel momento era presidente da Sociedade de Estudios Galegos, non? Nese momento era un catedrático no instituto aquí en Ourense e ten que pasar do 37 ao 47 sin percibir nada, vivindo do que había ali en Trasalba. Entonces, este home, ao mesmo tempo que o vemos así tan grande, tan intelectual, tan significativo, tan importante, é unha persona que non deixa de ter unha sensibilidade especial con toda a sociedade daquel tempo. Seguiremos falando de Otero Pedraio ao longo deste ano e despois tamén. Agradecémoslle moitísimo que nos fixeron un oco na súa axenda hoxe e que estivese aquí compartindo con nós. Moitas gracias a Telemiño por esta acollida tan cariñosa aquí nun ano como este para recordar o ano oteriano. Moitas grazas. A próxima vez sentámonos na Casa Museo. É un sitio perfecto, é ben bonito, por certo. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí un día máis.